acorde co que o pobo. Presentaron os orzamentos do Concello de Lalín para o vindeiro ano. A austeridade foi a palabra clave na súa presentación. E, polo tanto, fixamos uns presupuestos austeros. Eu sei que moitos compañeiros non lle chegan as partidas, evidentemente que a todo o mundo lle gustaría ter máis na súa partida, pero, evidentemente, pensando un pouco na estrutura que ten este concello e as necesidades que ten plantexadas ou así o vemos, pensamos que desta maneira se pode dar cobertura a aquelas iniciativas e a aquelas actividades que realmente pois, se veñen desarrollando pois, dunha maneira habitual. Pese aos grandes proxectos, o Concello de Lalín está a contar cunha boa situación económica. Aquí aparece neste orzamento, despois Manolo dirá con máis precisión, pois os principais proxectos de Lalín, tanto no índole social, vencelladas coa calidade de vida dos nosos veciños, como do punto de vista pois tamén económico, non? Aí está pois, o novo concello, aí está o Lalín Arena, aí está o Pazo de Loriga, e aí está tamén pois, a parte correspondente do concello para o Centro de Alta Resolución. É dicir, son os grandes proxectos pois, do noso concello. Tamén dicir que temos un endeudamento, pois mantemos nos endeudamentos máis baixos da nosa categoría como concello, tamén un novo concello que é o último pagamento este ano do novo concello. Iso tamén é significativo. Hai o Centro de Alta Resolución, o pas expropiacións, máis ou menos, sí. Que é o que calculamos de expropiacións, aunque despois iso nunca se sabe con precisión, porque depende do sustiprecio, depende de algúns convenios que estamos falando, non demasiado, pero sí algúns. E está tamén, pois, evidentemente, as partidas correspondientes pois, a Lalín Arena. O certo é que cunha reducción do 12%, a débeda municipal baixa nun 10,8%, sen subida alguna nos impostos municipais e facendo fronte ás grandes obras, que, según Román, suporán mellora de vida e mellora económica co turismo. A primeira, unha maior calidade de vida por cidadáns. É dicir, o Lalín Arena genera calidade de vida, non cabe dúda, genera saúde nos cidadáns. O Centro de Alta Resolución, que se inicia, digamos, de xeito concreto específico, pois dentro de en breve prazo, ca redacción do proxecto de expropiación, tamén genera calidade de vida para os cidadáns. O novo concello, incluso se podría dicir que tamén, porque vai a facilitar pois a atención ao público, porque realmente os grandes beneficiados, aparte dos funcionarios, van ser os veciños, que van ter concentrados os servizos públicos nun solo sitio, van deixar de ter que andar como están hasta ahora, por diferentes edificio, non? E iso tamén lle vai a forrar tempos, costes e situacións. E tamén hai pois, unha visión económica. O Pazo de Loriga non é só dunha obra que se está facendo, que tamén, ou que se vai a facer, que tamén é unha obra. Pero realmente o importante do Pazo de Loriga é, primeiro, os postos de traballo que vai haber cando se rehabilite. Segundo, a propia rehabilitación dun ben patrimonial de alto valor cultural como é o propio pazo, é, digamos, a forza e o tirón turístico que poida ter pois, o Pazo de Loriga no futuro, como un motor económico que asente pois, unha actividade productiva como é o turismo, que agrademos pois, poida, de algún xeito, pois, xerar tamén posto de traballo polo noso concello a medio plazo. E incluso, se podría tamén falar de atracción de que poida xerar o novo concello, non? Tamén novos concellos, as obras emblemáticas como esta, cando teñen o Cano Español en marcha, pois genera unha atracción importante de visitante. Non? Un dos poucos orzamentos que subiu foi o relativo á asistencia social. En algún sitio incrementando as partidas, por exemplo, en servizos sociales, que estamos detectando que, bueno, pois hai unha incremento de demanda, sobre todo nas temas de emerxencia social, entonces, bueno, pois aí incrementamos a partida. En outros, bueno, pois ou se mantuvo